Pontevedra será o vindeiro 25 de xaneiro o escenario da gala dos Premios Feroz e o Concello quere que a veciñanza participe o máximo posible. Por iso habilitaránse 2 espazos no Pazo da Cultura para que a xente poida estar preto do evento. Queríamos agradecerlle á cidade o como se está volcando cos Feroz. Para nós, xa o tendes escoitado tanto do alcalde como de min mesma ou como de Demetrio, pois está sendo unha experiencia agotadora, pero unha experiencia moi positiva, e é por iso que queríamos facer a cidade partícipe de esta celebración. Un deles será o propio auditorio, ali retransmitirase a gala en directo. A intención é poñer a disposición dos veciños ao redor de 700 entradas. Son gratuitas e poderán retirarse na oficina de turismo da Praza de España dende o luns 13 ata completar aforamento. E nesa retransmisión queríamos pois que a gala estivera moi presente e achegala o máximo posible, por eso queremos tamén anunciar que haberá sorpresas e que algún dos premiados, das premiadas, organización, presentador, entregadoras de premios van a estar tamén no Pazo saudando as pontevedresas e os pontevedreses que se queiran achegar. O segundo espazo achegará aos veciños o glamour da alfombra vermella. Será unha carpa instalada na entrada do Pazo da Cultura. O acceso será libre e por orde de chegada. Decidimos facer unha instalación de unha carpa de máis de 40 metros que vai estar situada na alfombra vermella do acceso á gala dos Feroz, que non sei se sabedes, pero se non digo volo eu, vai a ser polo estacionamento do auditorio, pola parte superior, vale? E aí vamos a ter colocada unha carpa para que todas as persoas que se queiran achegar pois poidan estar na alfombra vermella. A gala reunirá no recinto feiral a máis de 1.300 persoas, entre elas ao redor de 200 do mundo do cinema e da televisión. Ademais, hai máis dun cento de xornalistas acreditados para a súa cobertura. É unha gala certamente complexa. O día 25 van estar no recinto feiral máis de 1.300 persoas. Este acceso, máis de 1.300 persoas, por suposto, entre traballadores, traballadoras, persoas do mundo do cinema e da televisión e xornalistas, máis de 100 xornalistas acreditados para cubrir un evento que nos vai a situar na referencialidade. Gulias destacou tamén que por primeira vez a gala de entrega de premios será retransmitida en directo a través da segunda canle de Radio Televisión Española.